Moi boa tarde, amigos e amigas, moitísimas grazas por achegarvos hoxe aquí. Nos inauguramos hoxe o curso. Cando estábamos a preparar en agosto a programación do que eran os 4 últimos meses do ano, e xa tiñamos a media preparada na semana que ven, se vos digo, teremos aquí o mércoles a presentación do libro que edita Sermos dos nomes do terror, sobre os nomes dos asesinos. Falamos tantas veces de poñerlle nome, de poñerlle cara ás víctimas, mas tamén compre se houve víctimas ou asesinos, e compre tamén poñerlle os seus nomes. Pois terémonos aquí o mércoles. Os xoves, o Bloque Nacionalista Galego, tamén en colaboración con nós, organizamos un acto aquí de lectura de textos de Pedro Galán Calvete. Fai 100 anos, neste 2017, que nace na cidade da Coruña Pedro Galán Calvete, que sería secretario das Mocidades Galeguistas, e que un día 16 de setembro aparece o seu cadáver nunha cuneta da Corbeira, non? O propio 16 de setembro, o sábado, no cemiterio, que faremos a homenaxe anual organizada polo Bloque Nacionalista Galego. E na semana seguinte, xa vos convido a aqueles que queirades, facemos un curso durante 3 días, luns, martes e xoves, de mellorando a lingua. Será Freixeiro, Xosé Manuel Sánchez Rey, e é para quen fale galego. Iso é o que lle pedimos a xente, que normalmente fale galego, para mellorar a lingua, non? Para que cando se preguntan que che pasa, por non se che escape un esguince no tobillo, non? Porque ademais está clarísimo que se ti dis que tens unha escordadura no nocello, cura moito antes. Non se sabe a razón científica, ainda descoñecemos, pero cura moito antes. Por iso van a falar eles, non? Entón xa vos convido durante 3 días, o faremos de 7:30 a 9:30, ou de 7 a 9:30, logo vos confirmo. Na semana seguinte, xa cara ao final do mes, teremos a Cántigas da Terra. Logo, xa entrado no outro mes, teremos aquí a Xeitos na presentación dese libro maravilloso que escribeu sobre Manuel Antonio. Logo tamén a presentación dunha socia de April Maceda, e a último libro que escribiu. Estamos xa con pechada a programación para lembrar ou para relembrar, non, o centenario da Revolución Rusa, pero mirado desde hoxe, non? É dicir, ese repensar a revolución, que significou, pero sobre todo que resposta queremos dar nese momento. Empezaremos con Teresa Moure, logo Carlos Taino. Estábamos así, xa vos digo, con eso medio pechado, e dixemos, pero quen empeza, quen di que empezamos o curso, non? É dicir, as universidades estábamos os reitores, pero nós tamén precisábamos alguén. O certo que estamos aquí, nesta mesa, a xunta directiva, e decíamos, bueno, pues alguén que fale deso, que fale de Donoso, que fale da Coruña, que fale de Galicia. Entón alguén di aquelo de, sí, o cabo do mundo. E varias persoas, non? Eu son a que saides que o cabo do mundo, non? O centro do océano. Nese momento xa tiñamos a persoa, tiña que estar aquí, Xurxo Souto. Ademais, eu creo que o pesimismo é contrarrevolucionario, e poder decir que hai un libro que vai por a súa quinta edición, que é Contos da Coruña, é unha moi boa nova, e significa moito para quen o escribiu, pero sobre todo para nós como lectores e como lectoras. Logo, se non collistes, temos aí convites. O día 20 a Fundación Manuel María fai a 9ª edición de Luas de Outono, esa festa que se fai ao rededor de Manuel María. O certo é que foi no ano 2004, nesta mesma cidade onde morre esta cidade, que logo seguramente fale deso Xurxo, esta cidade que acolle a xentes que escollen para nela vivir, como o caso de Manuel María, ou o caso de un mesmo, e seguramente de moitos de vos chegados de calquera lugar. E logo tamén vos convido, se queredes, fixemos un folletino que entregamos outro día na homenaxe a Alexandre Bóveda, que aviáramos no mes de agosto, que fixemos sobre a República Galega, un feito bastante descoñecido, e que nos collimos un fío que nos parecía moi interesante, e é un feito tan descoñecido que non parece ter importancia. E como contaba a prensa da época, pois que saibades, aquí recollemos como contaba La Vanguardia, como contaba el ABC, como contaba
un diario de Oviedo e como contaba tal. É dicir, ese feito, esa proclamación da República Galega é certo que unida a unha gran folga de 12.000 persoas que serían botadas do seu posto de traballo porque o ferrocarril Zamora a Coruña non ia seguirse facendo, pero é un feito, digamos, laboral e obreiros que nos dá aí o nacionalismo para decir eso. Que non nos ve e eu ainda por riba falo. Sí. Depois collo fago mencionar. Ben, pensaba eu escribir un algo para a presentación do que significou para min este libro e como xa facía moito que o teño, non me lembraba ben, pensei quen fixo o linear do libro, non sei se na quinta edición é igual, pero o linear do libro é teu, que eso tamén significa moito e volvo a ler porque xa o linear é preciosísimo. Saúde e arroutada. Eu non o leo con tanto xenio, pero se tes vagar Carnocho, aínda che contaba algúns contos da Coruña, esta cidade de músicos e navegantes, a Coruña atlántica, enxebre cosmopolita. Esas dúas palabras nunha mesma frase, enxebre e cosmopolita. E nós pasamos a vida dicindo que Luís Seoane sempre loitou contra a falsa dicotomía entre tradición e modernidade. Aquí está, enxebre e cosmopolita. Ou se di alguén nunha sola frase máis bonito, imposible, coa súa torre ben postiña. Ali onde o mar bravo acouga e comenzan as augas vizosas das mariñas. A Coruña, unha pedra chantada no océano, como as súas irmás Cuspidiñas, Caión, Malpica, Laxe, Muxía, penínsulas adiantadas da Costa da Morte. Somos fillos do chapapote, a Coruña, a cidade onde os petroleiros tropezan dúas veces coa mesma pedra. Os barcos ramuñaron o seu ventre e só atoparon en Xebreza. No 76, Urquiola espiñouse nas agullas da papapoutada. No 93, o Marexeo foise espetar contra as pedras do Beibo Teiro. A Coruña é tamén un resumo de toda Galiza. O mapa pangalaico está no plano da cidade. Moitos dos castros viñeron da Mariña e da Terra Chá. Moitos de Valdeorras pararon nos Mallos e na Coiraña. A Costa da Morte, Bergantiños, viven na Agra do Orzán. O tópico escuro insiste na fronteira entre o rural e o urbano. Os coruñeses sabemos ben da súa mentira, porque todos temos un parente na aldea e á aldea acudimos os días de festa. A Coruña naceu do mar, e no mar a ter o seu futuro. Os avós marcharon cara a América pola ruta da Marola. Os gransoleiros do muro pescan en Irlanda. As novidades sempre chegan polos camiños do océano. Diante da globalización, en cuestións cosmopolitas, os galegos levámoslle varias xeracións de ventaxa ao resto do planeta. En esta cidade de músicos e navegantes, no mostrador de calquera tasca pode abrirse o atlas do mundo. Un día, funlle o bar chantada na rúa Padre Feixón. Ao entrar pola porta dixo unha señora: Xurxo, a min tamén se me gusta viaxar. Eu estive na Antártida. Quedei coa boquiña aberta. En que lugar vivimos? Tomamos un rolo de viño e no fondo da cunca aparece branquiño todo o continente de xeo. Por iso, Carnocho, acompáñame nesta aventura, sonche moito conto estes contos da Coruña. Moitísimas gracias. Ben, pois, por honrar as tradicións, podemos comezar con ese saúdo que todas e todos coñecedes, que nos acompaña e que rendemos unha homenaxe, e cada vez que rendemos homenaxe a grande poeta Bernardino Graña, de Cangas, máis que elixiu a Coruña para radicarse. Entón eu digo Medre o mar e vos decides Medre. Medre o mar! Medre! Medre o mar! Medre o mar! Medre o mar! E de entrada, moitas grazas a María Xosé, a Alexandre Bóveda, e tamén, contar o evidente, vou dicir o de sempre, de estas historias que dende o ano 2000 foron publicadas e que 2001 e que foron medrando en paralelo a esta casa e que sempre tiveron tan boa acollida nesta casa e que mesmo se foron desenvolvendo a carón das propostas que me facíades aquí.
Pero para compensar as persoas que xa saben ben estes contos, tamén anuncio unha auténtica revelación. E quizás me identificadas esa revelación. Vou dar noticia duns documentos que as coruñesas e os coruñeses non poderon manexar nos últimos 500 anos. Podes fazer... E que agora nós imos ter ese primeiro encontro e estou decidido a que se sigan divulgando e avanzando no seu estudo. Pero, en fin, eso contaremos despois, guardamos para aí e principiamos dun xeito coherente. Insisto, vexo as vosas caras e sei que vos contei personalmente esta historia, pero é necesaria. Unha vez tinha que facer unha reportaxe sobre uns percebeiros. Chamei a Corme, estaban aburridos de contar, falar coa prensa. Chamei a Cedeira, os percebeiros de Cedeira estaban aburridos de falar coa prensa. Te que veis un rapaz, ti es parvo, Xurxo. Na Rúa da Torre, onde te vives, hai un bar onde paran os percebeiros todos. Entrei pola porta, efectivamente era parvo, e ali coñecín ao sabio dos sabios, a Milucho Mariñas, que sabía as pedras todas dende Avilés a Corruedo. E dous rapaces que comezo non quixeron falar moito, e logo se cadra falaron demais. Dicían que estaban traballando no Percebe nunha situación alegal, por non decir profundamente ilegal, en veda, cando non se podía, a carón da Torre, a carón dunha pedra que agora tamén é argumento poético que chaman a Rabaleira, moi divulgada afortunadamente polo poema de Teresa Ramiro. Estaban en veda, pero carto e o carto, estaban traballando na pedra, unha piña preciosa, e pasou por enriba deles un helicóptero. Colleron medo. Dixo, mi madriña, estamos en veda, xa nos viron, e o helicóptero da comandancia, menos que era unha multa terrible, pero o carto e o carto seguiron traballando aí coa ferrada na piña esa. E volve pasar o helicóptero. Xa estaban a piques de escapar, pero con un golpe máis da ferrada, ian ser quen de levar esa piña absolutamente fermosa e correntosa. Volven onde ela, e volve o helicóptero, pero isto non pasou. Quedou na subvertical, en riba deles, peiteando esas gadellas. Tiraron con todo, saíron correndo cara arriba, e cando chegaron arriba viron a realidade. Era o helicóptero da Volta Ciclista a España, que pasaba pola Coruña, e imaginade que imaxe tan pintoresca por o realizador madrileño, ver, probablemente madrileño, non sei, eses percebeiros traballando ao pé da torre. Entraron no bar onde paraban sempre, no bar Tolín, na rúa Miguel Servet, bares de antes que tiñan a televisión riba da porta, para que non se podan ver os partidos dende fora, e conforme entraron, pola porta dixeron os amigos: que guapos saístes na televisión. Ben, porque esta era a proclama que facíamos cando editamos o libro no ano 2001. Que guapos saístes na televisión. Necesitábamos coñecer esa Coruña que tíamos diante do fociño e que ninguén nos contaba por ningures. E dixe que ali coñecín a Milucho Mariñas, e antes de coñecer a Milucho Mariñas, despois tive unha acollida desta casa, e Alexandre Bóveda produciu un documental que, desgraciadamente, Milucho finou. Agora é un documento, insisto, unha testemunha maravillosa, onde ele vai explicando os nomes todos das pedras, realizado por Xosé Cruz. E tive a sorte, outro día chamarme, que na praia do Areal, mal chamada agora a Praia das Lapas, pois pedironme que se podían poñer este mapiña cos nomes que me aprendeu Milucho. E pouco a pouco ímos compartindo toda esta riqueza onomástica. Aparte é divertido porque pon, o letrero do Concello pon Praia das Lapas. Entón, no meu mapa que aparece aí pon Praia do Areal, nunca as Lapas. Non, que quede claro. Nos seguimos teimudos. Bueno, pois a ver que este entorno foi medando, foi iluminarse, ou menos ao mío tamén de reollo a Xosé Manuel, como fiz como a universidade, ocupouse en parte, que hai moito que traballar nese eido, recuperar a canción maravillosa dos nomes dos lugares que foron tecendo, que levan séculos neste entorno. Recuperar nomes como Macallá, Sogrelle, Area de Concha, o Xogadoiro, ou, mira para Xosé, ou Enxogadoiro. Logo podemos falar disso. En fin, entón, o que quero decir que isto é máis fermoso, que as propostas que plantexamos neste libro pois foron medrando, foronse compartindo, e creo que unha parte, un círculo de amizades, e outro tamén foi motor para outras xentes, pois imos coñecendo unha Coruña máis vizosa, máis variada, porque este é o argumento do libro: viaxe cara ao espazo interior. Non sei se vos, desde logo a min, de adolescente e de rapaz, non se correspondía a cidade que vivía coa imaxe oficial que me daban da cidade. Aquel páramo ou aquel pequeno Madrid que propuña Paco Vázquez, diante da vizosidade que viviramos anos antes con todo ese movimento que había precisamente aquí nestas rúas, o colectivo Amor e Desamor, a chegada do jazz, os pintores Xaime Cabana, aquel momento do Patacón, a Coruña de Domingos Merino, e máis de novo a alegría de vivir que sentía na Rúa da Torre,
con esa outra Coruña pasabas o Campo da Leña, Plaza de España, e xa todo era tristura. Había militares por todas partes, toda militar, toda a grande obra da Atocha, Don Baltasar, era todo así, tan serio. E non nos pasábamos iso. É dicir, por que era todo tan triste, tan calado? Logo fomos descubrindo por qué, claro. Pero non se me correspondía. Entón, só había un momento onde esa antítese, eses dous mundos, xa era evidente. Era o Antroido. Na Rúa da Torre, como é a peza? Samir Patisa, xa non me sai. A torre, o talego, papagayo, cemiterio, viva tribu dos choqueiros, pra tomar o baño crudo mar de San Amaro, nenos son de Monte Alto. Ben, a tribu dos choqueiros, como a Rúa da Torre, sin saber por qué, se inzaba de mulleres, de homes disfrazados, enchendo todo de alegría. Entón, empecé a tirar dese fío e foi surgindo unha cidade absolutamente diferente, maravillosa, vizosa, enxebre, cosmopolita, e cargada de alegría e cargada de música, frente a unha represión da que ninguén falaba, pero que estaba aí, que se quería ocultar, e que pouquinho a pouco, ten moito que ver esta casa, como acabas de indicar, co centenario de Calvete, ou cos nomes do terror, pois imos coñecendo. Para min o motor desta aventura foi Radio Coruña. Foi o programa que facía con Sofía de Bañou, a Tropa da Tralla. Teóricamente iba a ser un programa para xente nova, ropeira, claro, falamos de 20 anos, e precisamente polo feito de facer un galego, é salido que teóricamente non existía na Coruña, o que fixéramos o que son os tópicos repetidos e mentiras repetidas. Esa mentira de Paco Vázquez de que a Coruña é unha cidade monolingüe en castelán triunfou no conxunto do país, pero non só na colectividade, sino entre as máis sisudas e os máis sisudos alistes do país. A xente teóricamente ben informada. E diz, no, pero non mentiño, vas aos datos sociolingüísticos e a cidade con o número de galego-falantes do país e a Coruña diz, que va, imposible. Como triunfou iso? Bueno, pouco a pouco, como fomos reivindicando outra realidade. Entón, na Tropa da Tralla, precisamente como falábamos en galego, comezou a intervir, cada vez que abríamos os teléfonos, moitísima xente que se sentía identificada precisamente por iso. Pois se falaba en galego, e porque eses contidos que propoñamos non os sabían expresar en castelán. E aí naceu xa toda esa enxurrada maravillosa antroideira. E poño como exemplo aquela chamada dunha señora agraviada que estábamos por tempo do carnaval, chama di, absolutamente agraviada, porque aí cantouse unha canción e díxose que era do Moucheiro de Bioño. E non é do Moucheiro de Bioño, é do Querelé da Silva, o meu home. Claro, cal era o problema? Que non sabía quen era o Moucheiro de Bioño, nin idea quen era o Querelé da Silva. Ninguén nos falaba diso, dese corpus sonoro absolutamente maravilloso. Inmediatamente empecé a preguntar, xa soube quen era Canzobre, quen era Pibela, quen era o Moucheiro de Bioño, quen era o Querelé. Naceu un corpus que non nos deixa de sorprender, un corpus sonoro, enseñoso, luminoso, fermosísimo. Hai uns días fixemos, e miro para Rodrigo, mas para Ana, fixemos un acto na tenda La Navala, de efectos navais. Entón ali, un dos veteranos cantoume esta outra canción de Canzobre que non coñecía, que fala precisamente do Vixía. Agora está se reivindicando con bon acerto ese camiño do Vixía. Sabedes que na Rúa do Vixía estaba a Garita, co personaxe do mismo nome, que controlaba a entrada dos barcos que entraban polo Orzán que era o porto. Ben, pois había un barco coreano nos anos 50 que equivocou a entrada e en lugar de dirixirse cara a Canle do Porto, meteuse directamente cara a Praia do Orzán. Entón aparece a peza de Canzobre que decía: pero Vixía, ao velo entrar, dixolle en coreano, telefunquen pela China que che poden atracar. Genial, non? Absolutamente maravilloso. Bueno, sabedes, non hai unha experiencia máis bonita que o martes de carnaval, ir á calle do parque, ali está a estatua de Canzobre. Que fermoso, non? Unha cidade ou un barrio que ten unha estatua porque honrando ao mestre do carnaval, unha persoa con esa luminosidade e esa alegría para facer grande o tempo de carnaval. Aí descubrín a revolución femenina das mulleres del Viña. Había unha película que fixeron Las Flores que chamaban Las Ibéricas, de mulleres que xogaban ao fútbol e tal. Non, as primeiras mulleres que xogaban ao fútbol foron as mulleres de Castro, del Viña, que fixeron tanta festa que os obreiros decidiron non traballar o martes de carnaval por ir velas, e por iso dende esa data é festivo o martes de carnaval, e aparece todo ese erotismo tradicional que se convertiu en alta literatura da man de Manolo Rivas, a rubia de Vilar Rodríguez. Depois se xogaban as del Viña contra as de Vilar Rodríguez, e dicía, ver aquela rubia de Vilar Rodríguez con aquela elástica, era a experiencia erótica máis intensa da toda a nosa mocidade. E aí aparecen todo un corpus de grandes cancións, como a mítica Manuela, miña Manuela, manosiño de navizas, ti que naciches na grela.
Como cambia o conto, non? A Grela, que agora é un polígono, fin, cemento, e marginalidade en boa parte, que foron en un lugar onde había rapazas que eran como manosiños de navizas. E iso se nos estaba falando do famoso couto da Coruña. Decíame Ambite, o gaiteiro de Bismarck, que así como Betanzos ten as mariñas, porque están abertas as leiras a ría, nos tiñamos o couto, que era ese val fecundo, pechado polos montes de Mazaído e Comeanda, pola zona da Moura e da Fontenova, e que producía os famosos repolos da Coruña, que producía o famoso trigo, e onde viña todo ese trigo que despois moían os muiños de vento da Aguila do Orzán, por exemplo, da Torre, os muiños de maré que había en Monelos e que se vendían na Praza da Fariña. Todo está enguedellado. E, por suposto, a peza famosa de Fandiño, aquel concelleiro responsable do servicio de bombeiros que o día que había lume non apareceu, como é? Sabemos lá todos, non podemos contar a xunto. Fandiño, Fandiño, onde te lo bombín, na casa da alcaldesa para regar o xardín. Este é un corpus, a banda sonora da cidade tan lindo que temos que compartir. O, en fin, para min, o meu hit dos últimos anos, que é un clásico de Canzobre, que é a canción de Guayabito, que era o nome con que Canzobre bautizou o primeiro policía municipal que trouxe o Molina de Madrid, que era madrileño, de bigotito, guapo, que estaba no púlpito, ás veces, que de camiños, ás veces, aí en Porta Real, que era feito como un guayabito. E diredes vos, que é un guayabito? É dicir, que é un guayabito? Pois un guayabito é un rato pequeniño na lingua cubana, co cal, eso está nos contando moitas cousas. Canzobre naceu na aldea de Riazor, non no campo de Riazor, na aldea de Riazor. O lugar que ocupa agora o Praia Club era unha pequena aldea, como foi Peuleiro, que lembramos. E cando había moito mar, entraba agua ata a cociña. E como bon, en fin, habitante da Ribeira, foi polisón. E recorreu os mares todos. E volveu estivo en Londres, en Cuba, e volveu co cerebro expelido para facer compras de carnaval. Entón fixo esa canción que decía, imos, sei que a sabedes, en parte por lo menos, imos por aí. Guayabito, Guayabito, hay que ver que bien tocas el pito. Las muchachas las derrites con tu cara de niño bonito. Dale fuerte, varón dandy, que en tus brazos la circulación es igual que un platillo volante penetrando en el Teatro Colón. Es igual que un platillo volante penetrando en el Teatro Colón. Este aplauso para o coro. Así poderíamos seguir recuperando cancións de tradición coruñesa, todas cargadas de cosas connotacións e que teñen unha apoteose porque teñen dimensión transatlántico dese cántico que botaban os inmigrantes cando zarpaban da dársena do peirado transatlántico cara a América. E iso contaba a señora do restaurante da Casa de Comida La Marina, que iso de hai vos quedades entre curas, frades e militares. Esa idea da emigración, pois sí, era marchar dunha pobreza física, mas tamén dun ambiente insoportable. Curas, frades e militares. E ao principio pasabas o campo da leña e era todo oscuridade, era todo tristura. Ben, seguimos avanzando nesa recuperación da cidade. O día 1 de outubro pasará a historia como o día do referendo da autodeterminación, probablemente da independencia de Cataluña. Ben, tamén unha data moi significada nesta cidade, porque o día 1 de outubro de 1912 o Concello de Oza foi anexionado a Coruña. Cúmplese el 105 aniversario desa anexión que nunca foi moi ben levada polos veciños e veciñas de Oza. Sabedes que a día de hoxe hai máis habitantes no antigo Concello de Oza que no antigo Concello da Coruña. Ese entorno que ia dende a praia de Oza ata o Portiño, máis ou menos pola altura da Ronda de Outeiro, esa sería a fronteira, e pese a anexión, os habitantes de Oza nunca levaron moi ben ese toque señoritingo coruñés, e revelaronse dentro do primeiro momento. Entón contou don Xenaro Mariñas del Valle, e se non de ver o ben probato, que no ano 1858, iso é certo, a reina Isabel II visitou a cidade e houve conmoción na Coruña. máis conmoción o Buen Lugo que abrir unha porta na muralla para esta da reina, a porta da Coruña. Na Coruña, por exemplo, pintaron con papel pintado o interior da Torre de Hércules para que fose máis decorosa.
fixeron os lulos, os mariñeiros de Santa Lucía, fixeron unha recreación da pesca da sardiña, dos lances da sardiña, disfrazado atrezadas as lanchas como góndolas venecianas. E un dos elementos desa visita era a colocación da primeira pedra do que sería a futura estación de ferrocarril, a Estación do Norte, que estaba na outra banda do río de Morelos, ou seja, que estaba no Concello de Oza. Entón chegou a Corporación Municipal coruñesa vestida de levita e chistera, ao estilo parisino, chegou a comitiva real e chegou un vello cun bastón dicindo fora daqui, lambos da Coruña, que a única autoridade no Concello de Oza son eu, o alcalde de Oza, e empezou a lanzar fungueirazos por todas partes e o fillo da raíña, o futuro Alfonso XII, comezou a chorar como un descosido, e iso foi quen de facer o calar o crego de Oza, que o puxo no colo, fixolle e por ese detalle levou na Madrid como preceptor real. Se non é vero, é ben trobado. Toda esa parte tradicional da Coruña que parece que non importaba a ninguén e que estaba totalmente esquecida. E así como modestia, realmente estamos comezando a recuperar os talasónimos da costa, e miro para Xosé, que está convertendo os talasónimos en alta poesía, faltanos esa toponimia irredenta que é a toponimia do Concello de Oza, comezando polo mal chamado Polígono de Viña, que realmente estaba na Horta Grande, que era a famosa Horta de Diputación, onde estaban as Ternadas, a Camposa, Pegaviños estaba a Coiramia, o Carracedo que foi o lugar onde a policía, a Garda Civil, detivo unha empresa épica. E miro por aquí para Matete. Cando os resumeiros del Viña, a famosa comparsa de carnaval, decidiu un ano en pleno franquismo, un tema de máxima actualidade, decidiu disfrazarse de garda moura de Franco. E montados en burros, baixaron dende el Viña a conquista da Coruña. Houve unha delación e detiveron ali a altura do Carracedo. A policía non se atreveu a entrar en Elviña, esperaron que fosen fora. E din que a día de hoxe ainda mira mal a familia dos delatores, non? Eso quedou absolutamente marcado. Eses nomes, a Parrumeira, temos que recuperar. Por suposto, Cabaleiros, que como todos sabemos, procede de Alcabaleiros. Aí estaba Alcábala, era a frontera precisamente entre o Concello de Oza e o Concello da Coruña. E logo temos que dicir a policía, por favor, a Policía Nacional, un pouco de rigor, non? Se que temos que ir á comisaría, pois que digan, ben, que é iso de lonzas? Lonzas. Existe esa palabra lonzas? En algún sitio? Lonzas non é nada. Se acudimos aos mapas decimonónicos da Coruña, aparece claramente o nome. É louzas. Pero é moi fácil confundir un U con un N. E alguén o confundiu e como digamos que a falta de ortografía foi elevada a norma. As louzas ten sentido, bueno, non posso ver, por favor, non. E que fale co comisario xefe que me coñeza, a ver se cambiamos iso. E, por suposto, a universidade. José Manuel fixo un traballo ímprobo para recuperar a talasonimia dende Arteixo, se non me equivoco, a... Mais ben fora Ana Figueira, te acordas? Ana Figueira, efectivamente, que temos que, bueno, pero fin, ti fuches o motor, efectivamente, Ana temos que recuperar, e aparte temos que chamar con urxencia polo tema que queda chegar despois. Pero xa pasaron 2 reitores que me prometeron que iban ter en conta, dixo Xosé, íbamos facer unha reunión, como se chama o lugar? A Rotonda da Universidade. Por que pouco se chama a Rotonda da Universidade? Non, non. Entón preguntou e tiña un nome, que chamase As Mariñas Douradas. Que pasa cando a propia universidade despreza a propia toponimia? É que toponimia, as Mariñas Douradas, porque eran hortas moi vizosas que daban 2 colleitas ao ano. Pois que distinto ser un máster ou ser un grau por as Mariñas Douradas que ser por a Rotonda da Universidade da Coruña. Pois a ver se agora, que o próximo reitor, o que este reitor somos quen de... E logo, bueno, brevemente, porque xa comentou María Xosé, iso, a Coruña como un resume de Galiza toda. E como sempre queren romper ese noso vencello coa aldea. En vez de poñer ese fío de ouro en valor, como nos queren anular desa parte nosa para convertirnos en provincianos e, por suposto, en cidadás de Coruña de segunda, que sempre estean baixando a cabeza diante das élites da cidade. Iso vese fundamentalmente no fútbol. Fundamentalmente as cousas están cambiando. Como é posible que as 2 cidades máis importantes en número de habitantes de Galiza, as relacións entre as 2 cidades estean supeditadas a 2 rapaces que toman 2 claretes o día do fútbol? Como é posible que non exista máis diálogo entre as 2 cidades? Hai un interese real en que nos levemos mal. Cando unha rapaza de Bioño ou de Labañón ten moito máis que ver que un rapaz de Coruxo ou de Beade en Vigo que cos señores que se sentan tradicionalmente en tribuna. E cando un rapaz de Teis ou do propio Berbés
ten moito máis que ver con unha rapaza dos Mallos ou da Dorzán que os que se sentan en tribuna en Vigo. Hai un interese en que nos debemos mal, en que nos insultemos. Cando dende os ollos do mar non é que Coruña e Vigo sexan cidades irmáns, non, é que dende os ollos do mar Coruña e Vigo son a mesma cidade. E son dous pontóns de recalada para do mesmo océano. E mira para Xosé como se chama Trillo, non? O teu amigo de... Sí. Claro, que Trillo, temos un compañeiro, amigo de Xosé, e de Corcubión, e anda nos remolcadores dunha eslora inmensa. Entón, dixeronlle, a compañía dixolle, podes facer gasoil aí na tua casa. Onde queres facer gasoil? Na tua casa. Desde a compañía holandesa, onde queres facer gasoil? Na Coruña ou en Vigo? A mesma cidade. E dixo, non, é unha casa na casa. Foi a Corcubión. E dixo, entrega dun trompo xa. En fin, eso penso que é algo moi importante que temos que reivindicar. O digo de outra forma, tive a sorte, bueno, estou improvisando un pouco, pero penso que é interesante introducir outras ideas. Estive outro día, tive unha inmensa honra de dar o pregón de festas de Corrubedo. E aí dixo claramente, non é que Coruña e Vigo sexan a mesma cidade, é que son dous barrios de Corrubedo. Pero argumento, en Vigo, no Berbés, estaba o bar Terra Nova, na Rúa da Palma, que eran todos patróns de Corrubedo. E logo tamén estaba a Guinda, o famoso bar onde Urbano Lugrís, ás 3 da mañán, pintaban os veladores en riba do mármore, e logo viña unha rapaciña de Corrubedo e limpaba con lixivia o que el pintaba. Esas obras maravillosas. E logo, esta rapaciña, Lola, no Museo Quiñones de León, viu a habitación do vello mariñeiro de Lugrís e dixo: ai, Lugrís, que gran pintor, canto me fixo traballar. Porque era de Corrubedo. E aquí na Coruña, na rúa famosa do mar, do Muro, en Fraña da Torre, se sabedes que cando non había, falo de aí 30, 40 anos, como moito, cando un barco tiña que ir a Gran Sol e non se juntaba unha tripulación, que facían? Buscaban algún borrachiño, literalmente, polos bares da zona, polo Leonardo ou polo Reino, de Corrubedo. E depois había taxistas especializados, cando faltaba alguén, en buscar homes, iban hasta o Son, hasta Corrubedo, e traían a persona necesaria para completar a tripulación. Por iso que hai que ter moito cuidado se tomamos un vaso ou dous, ir tomar os vasos a caída da torre e non ir ao Reino, porque se te descuidabas estabas nunha marea camiño do Gran Sol. Pois iso, a Coruña como un resumo de toda Galiza. E iso vese nomeadamente nas tabernas tradicionais. Taberna do Bao, que ora leva un rapaz de Malpica, Roy, pero que vendía viño do barco. Claro, nunca se fala desa relación entre o Ribeiro e a Ribeira, entre os produtores do viño e os lugares onde había bebedores, normalmente xente do mar. Do Bao, que viñan do barco, a cantera do Lagar, que era viño do Bierzo, ou os Tres Portiñas, que eran viños do Ribeiro. E nesta saga vinícola hai que ponderar tamén o viño da Astorga, o viño do Gato, que era maragatos, suministraban material aos barcos, e o viño de Gato en terra non se bebía, pero no mar mareábase un pouco e virábase excelente. Toda unha historia absolutamente fermosa a reivindicar. Bueno, xa preguntemos, non? Eu estive na Antártida, tiña que apuntado. Precisamente, como somos un pobo cosmopolita, como somos, a ver, é que é evidente, nos vivimos entre magnitudes que nos superan. Estamos aquí neste acobillo, dicía Manolo Rivas, a Coruña é unha cidade atlántica de temperamento mediterráneo. Vivimos na rúa, gustamos vivir na rúa, relacionarnos. O centro, o famoso cantón da Sardiña. Pero na nosa relación cotiá vivimos con magnitudes que nos superan. Vivimos diante do Mar Maior, o Orzán. Vivimos a carón do vento, o vento do sur, o vento das viúvas. Vivimos nunha pedra chantada no Atlántico. E precisamente como vivimos nese diálogo constante con magnitudes, con as grandes magnitudes da natureza, somos soñadoras, somos soñadores. Temos temperamento artístico. É así. Pois é unha cidade de artistas absolutamente maravillosa. Algún seguro que coñeceu, ou algunha, ao gran mestre Cajaraville, o gran mestre bailador, o mestre Cajaraville, que por certo dérase coñecer, viña da aldea, aquí tiene un pouco marxinado, pasaba horas e horas diante do portal de Cánticos da Terra, a ver se o deixaban entrar, e a un malentendido non o deixaban entrar, e por fin Deus a coñecí como gran bailador na romería de Santa Margarida. Eso foi unha cousa moi fermosa. Vale, pois, nos anos 60, deronlle oportunidade, os melloritos 70, de cumprir o seu soño, que ir polas aldeas buscando música tradicional. Todo o movimento que logo se convertiu no movimento das recolleitas. Entón saiu da casa e andaba buscando, e non atopaba nada, o home estaba desesperado. Até que un día xa, e se vou facer a gran viaxe, e foi aos Ancares.
co seu coche, creo que en 850 ou 600, non sei, saiu da casa, de aí da Rúa Colón, de Monte Alto, e moitas horas despois chegou ao outeiro dos Ancares. E foi unha palloza. Entrou pola porta e viu un pandeiro para tocar a 4 mans. Emocionouse. Dixo, mi madriña. Falou con o señor, dixo, isto que é? Utilizábalo para tocar moitas pandeiradas. E dixo o señor da casa, non, mas ben utilizábalo para escorrentar as treboadas. Imaginad, iso sí que é máxia simpática, comunión con a natureza, na máxima indefensión, no outeiro dos outeiros, vivir nunha casa con teito de colmo, con teito de palla, arriba os lóstrigos, a noite toda chovendo, eles... É absolutamente fascinante, pois son os sentimentos que levamos dentro. E iso justifica toda esa xeración de músicos. Agora, afortunadamente, pese a todas as limitacións que lle queren por, a música galega vive un momento extraordinario. A música galega viaxa polo mundo. Os artistas realmente internacionais, con reflexión realmente internacionais, son os que canten en galego, ou mellor dito, ou as que canten en galego. Casi todas son mulleres, e casi todas son daqui da Coruña. Pensamos nunha rapaciña dos Castros, Mercedes Peón. Sabedes que hai uns meses estuvo tocando en Nova Zelanda, ali, dalle que tes, que triunfa nos festivais de alta música moderna de Dinamarca, a figura de Susana Seivane, en fin, con Luana Lubri, en fin, pois, pero nos anos 50 houve outra diáspora que temos que reivindicar sempre dos músicos, ese talento musical que fervía pola cidade. Sabedes que o obispo Monseñor Quiroga Palacios prohibía aos músicos tocar durante a Cuaresma e durante toda a Semana Santa. 2 meses sin poder traballar. O meu tío Manolo, que tocou nos Satentes, dixo que despois falar co gobernador civil e dixolle, queremos traballar. Dixo, pois traballen, pero que somos músicos, pois cambien de profesión. Era así. Claro, pois non cambian de profesión, algúns sí, outros, pero outros non, e decidiron marchar polo mundo. Na Coral Eleco había un tenor, morreu hai poucos anos, chamado Chemari. Ben, Chemari era falanxista, e como era da falanxe, podía moverse con as autoridades emprender determinadas aventuras. E montou un grupo que se chamaba Los Celtas de la Coruña, e marcharon a tocar polos cabarés de media Europa. En ese grupo iba o fillo do ferreiro de Horto, o ferreiro de Horto, Candelas, que dixo, bueno, este grupo é un grupo cativo, vou montar outro grupo. E montou Los Españoles. Claro, tiñan que facer todo, como viñan de España, tiñan que ter grupos que con todos os tópicos hispánicos. Los Españoles, los Mayorales, os Magos de España, ben, pero dabanlle con xeito. A primeira experiencia que tiveron non foi moi boa. Dicía que foron tocar a Tánger, creo que era así a porta de saída, non había contrato, non había nada. Afortunadamente, o bombo de Candelas viña preñado de chourizos e de queixo, e gracias a poder manter a aventura. E se naceu este grupo que recorreu toda Europa e chegaron a tocar en Xapón. E botaron un mes en Xapón, e tocaron con Louis Armstrong, por exemplo, con Victoria de Los Ángeles. Lito de Sada, o fillo do freiro de Horto. E chegaron a tocar en Xapón este conxunto que logo todos os anos daba un concerto benéfico no Seixal para todo o mundo, porque isto é... E no Seixal tamén. Bueno, con la toma, ten razón, as cousas como son. E que chegaron cos 5 aigas, cos 5 coches. Ben, pois chegaron a tocar en Xapón, e non, intervendo todo o que queres, por favor. E tocaron porque había un loitador de sumo xaponés que escoitou en Estados Unidos os discos que gravaron con Polydor, e non parou ata que levou os seus compañeiros hasta rapazes a Xapón. E logo, detrás deles, foron máis grupos. E, por certo, que había unha competencia moi potente entre, naqueles anos, entre os españoles e os Tamara. E musicalmente non había color. Eran os españoles moi superiores. Por que? Digo discográficamente, porque gravaban en Alemania coa casa Polydor, e os Tamara gravaban en Francia con Bel Air. Esos somos cosmopolitas, non? É toda esa cuestión. Ben, seguindo ese arrego, naceu, se sabemos, toda a historia do noso rapaz, Pucho Buedo, aquel rapaciño da Silva que cando cantaba pequeniño, as mulleres no río paraban de lavar por escoitado. Eso é como Orfeo, non? É unha imaxe que leva a experiencia máis dura de ver como matan ao seu pai e o seu irmán, sindicalistas da CNT, e que atopou na música a forma de expresar esa dor, ese paradoxo, expresar os sentimentos que non podía contar. Por iso, cando Prudencio Romo fixo para él a copla, a peza máis querida, O vello e o sapo, nese crocró, cando decía, ollou para os ceos co puño pechado, nese crocró aparecía toda a dor e toda a xenreira. Por certo, a última peza que cantou en público, na televisión galega, naquele fin de ano,
Cando veño o sapo, levanta por fin o puño, igual que as fotos do seu pai e dos seus irmáns. Ben, pois, Pucho Boedo que marcha no ano 54, estamos tendo un pouquinho, pero vou intentar ser máis breve. No ano 54, ou mellor dito, un pouquinho antes, tocando diante do Café Méndez Núñez, que estaban tocando os satélites, fixeron tamén, que un empresario venezolano dixo, galego, dixolles que fose tocar a Venezuela. Foron a Venezuela, le pidieron como reforzo o cantante de Alvarito Pita. Si quieren saber quién soy, yo se lo digo al instante. Álvaro Pita García de la orquesta espallante, mamá no puedo con ella. Elevaron de refuerzo a Pucho Boedo. Chegaron a Venezuela e fracasaron. Aparte que as condicións eran moi malas, foron unha pequena trampa, fracasaron. Por que fracasaron? Porque os satélites foron a tocar a Venezuela música tropical. Imaginadvos, non? En América, cando alguén non agarra o ritmo, di que fan ritmo galego. Porque, claro, América é a síncopa, o contratempo. E nós tocamos todo cuadrado, a tempo. Fracasaron, pero a volta trouxeron de América todo o poder da música tropical. E levaron todo o esplendor á festa da aldea, moito antes de que se inventase no mellor a palabra salsa. Os cosmopolitas somos nós. Pucho Boedo quedou ali, facéndose pasar como cantante crioulo. E depois que fixo aquelas grabacións, non? Yo soy el son cubano, todos me bailan contentos. Temos que levarlo dentro. Mira, bueno, depois tens que contar ti o milagre de Pucho Boedo. Non falamos disso, mas eso eu conto. Bueno, pero vamos a seguir avanzando para non extendernos demasiado. Ben, pois Pucho Boedo despois é reclamado e está tocando con outro grupo da Coruña fundamental, os Trovadores, en Madrid, triunfando no Saratoga, no Pasapoga e no Salón de Té Casablanca. E recibiu unha chamada do seu amigo Prudencio Romo, que están en Marsella, e que o cantante Germán Olariaga acaba de desaparecer e ten que tocar a París. E vai Pucho Boedo e comeza o triunfo dos Tamara en París. Tocaron un mes no Olimpia de París e tiñan como actuaban de abre concertos compartindo escenario con Jacques Brel, non me saliu agora o nome. Jacques Brel, o maior mestre, o belga Jacques Brel, o maior mestre da chanson francesa. Pero antes de chegar a París, é unha historia, os Tamara fundanse nunha Semana Santa, precisamente, marchan a Vigo, ali contrataos un empresario que os leva para Tánger, e están en Tánger, no casino de Tánger, están facendo probas de sonido, os ensaios están vai todo moi ben, e cando chega o momento da actuación, aparece no escenario un balé de rapazas cos peitos ao aire. Imaginemos o contraste da España Nacional Católica, o señor que va a Palacios, que tan cidade cosmopolita e a rapaces exuberantes cos peitos ao aire. E o pianista, que a ni siquiera era maior de idade, que tuviera que falsificar a documentación, comezou a decir: pero ti biches, neno, biches! E non foi que te tocar. O día seguinte puxeronlle un palo diante e comenzaron a carreira de triunfos dos Tamara. Ben, recorreron toda a Europa, e entón chegou un momento que Xapón era un territorio habitual para os músicos da Coruña. E contaba sempre a Alvarito Pita que coincidiu nunha cidade, nun hotel en Xapón, onde unha semana antes tocaran precisamente los Trovadores, perdón, los españoles. E entón dixolle o encargado do hotel que tiña unha mensaxe de Lito de Sada para él. Entón, claro, Alvarito emocionouse. Dixo, por favor, que detalle, estamos no outro lado do mundo, no oriente de longe, a ver que día mensaxe, non, pero mandou e o tiña que ler eu. E a mensaxe decía, con perdón, pero documento, Alvarito vai tomar polo cu. En fin, cidades de músicos e navegantes e unha bohemia maravillosa que temos que reivindicar agora. Pero agora dou un paso e con toda a solemnidade 500 anos despois imos acudir a unha revelación. Por que se chama a rúa máis longa da pescadería, ou mellor dito, como debería chamarse, a pescaría, porque se aparece nos documentos antigos? Por que se chama a rúa máis longa, máis importante da pescaría, Rúa de San André, ou Rúa de San Andrés? Por que? Sabedelo, veña, decídelo. Decidio. Por que? Non o sabedes? San Andrés é un patrón do sindicato do Brasil. Aí está. Porque aí estamos con xente culta. Porque San André... Aí está. Claro, porque San André era o patrón do antigo gremio de mareantes. E era un gremio tan importante como para bautizar toda a Rúa da Coruña. A rúa máis importante da Coruña. Unha rúa, aparte, única, porque nas cidades medievais non podemos acudir a calquera outra cidade de Galiza. Na época medieval non hai unha rúa tan extensa, tamén condicionada pola condición de istmo que ten a rúa. Ben, pois no libro adiantaba un tema que ora vexo felizmente corroborado. O antigo gremio de mareantes, miranos de historia esquecida.
No ano 99 estivo a piques de desaparecer o símbolo que xunto coa propia Torre de Hércules mellor representa a imaxe da Coruña, os pesqueiros atracados diante do cristal das galerías. Entón, dun xeito case de trámite, a autoridade portuaria anunciaba a transformación da Dársena nun porto deportivo. Os pesqueiros debían marchar para lle deixar sitio aos yates. Os mariñeiros conseguiron mobilizar a cidade. En favor do seu dereito a este peirao, presentaron os 1000 anos de historia do gremio de mareantes. Nunha impresionante lección de dignidade, os pescadores de Banxura, o sector máis modesto do Porto Coruñés, foron quen de facer o que non fixeron as grandes institucións: promover, coa axuda de toda a cofradía, a recuperación da memoria do antigo gremio, verdadeira pedra angular da historia da Coruña. Algunos que estades aquí, estades ali tamén no ano 99. Lembrades aquela pancarta que decía que quixeron botar os pesqueiros da Dársena: Paco, esto non é Marbella, tú non seas Gil. Ben, pois eso, aqueles barcos, e non estaba Xosé, pero Xosé María do Mar Caspio, dixeron, por que temos que marchar? E presentaron como argumento o antigo gremio de mareantes, toda a memoria do antigo gremio de mareantes. Temos a cidade antiga, ese Brigantium, Farón Brigantium. Nun momento dado, os habitantes abandonan a cidade, probablemente pola presión dos piratas normandos e berebés, van vivir ao Burgo, baixo protección da Igrexa, ata que din un grupo de persoas, din, non queremos depender da Igrexa, non queremos depender de ningún ser feudal, imos atracar nos barcos nesta praia. Aí nace a Coruña para a historia, a carón do gremio de mareantes. Houve un antigo gremio de mareantes que foi de Veracruz, que Cidade Bella, e logo no século XV aparece na historia ese antigo gremio. Tiveron a sorte de contactar con Santiago da Viña e lles contou esta historia, ese historiador, como foi o gremio máis importante de toda a Idade Media, do Renacemento, que tiñan hospital e igrexa na rúa de San Andrés, as posesións abranguían tamén viñas, etc. Chegaron a ser máis de 60 cofrades. O día do seu patrón tiñan que bailar unha danza de espada, 40 mariñeiros novos. O seu símbolo era a cruz de San Andrés, sobre fondo branco, a aspa en azul, ata que pasou a ser a bandeira do Porto da Coruña, ata que a principios do século XX protestou a Armada Rusa, que tiña unha bandeira igual, quitaronlle un aspa, e daí naceu a actual bandeira do Porto da Coruña, que coincide, curiosamente, coa bandeira de Galiza. E dixe iso, que cando os nosos avós marcharon cara a América, a carón da bandeira de España, vían a esa bandeira do Porto da Coruña que identificaron como bandeira galega. Mirades que importante a historia do gremio de mareantes. Ben, pois cando foi o ataque do pirata, do malvado Drake, eles significáronse na defensa da pescaría, e a súa igrexa e o seu hospital foron queimados polo pirata, polo pérfido Grey, porque aparte ensañouse porque ese hospital dera cubillo aos que volveron da gran empresa, da gran campaña de Invencible. A partir dese momento o gremio entra en crise ata que no século XIX a esa nova burguesía que non gustaba nada dos gremios, un representante desa burguesía, un empresario da época, un Mario Conde, díxolles que se amañaba a igrexa e reconstruía a igrexa con unha única condición: ser enterrado él e a súa dona nesa igrexa. Bueno, ese Mario Conde da época era Eusebio da Guarda, e a súa dona Modesta Coicuría. E, efectivamente, construiu a iglesia e está enterrado ali. Se tuvites a ocasión de entrar, é un mausoleo que parece do Papa, non? É terrible. Pero enganou os mareantes e quedou finalmente coa posesión da igrexa. A famosa cuestión dos mareantes que foi a Suízo e que acabaron perdendo a parte pobre. Pensábase que se perderan todas as ordenanzas, todos os documentos dos mareantes, pero Santiago da Viña teimudo dixo: ten que haber unha copia desa documentación. A parte das que eles guardaban, ten que haber outra. E atopou esa copia, atención para que non o saiba, como o Schliemann atopou Troya, ela atopou a memoria da Coruña, 1000 anos de historia da Coruña, atopounos en La Mancha. Podes facer que alucinante, non? En Viso del Marqués, Ciudad Real. E agora explicamos, Viso del Marqués, o Marqués era Álvaro de Bazán. E ali en Viso del Marqués está o Museo, o Arquivo Xeral da Armada Española. Entón, como ele consideraba, fixase unha copia da Comandancia de Mariña da Coruña que pasou a Ferrol e dali pasou a Ciudad Real. Santiago da Viña atopou esa documentación e comunicou na só unha vez que o saiba. E foi grazas a esta muller, a María Xosé. Pero foi así. María Xosé, nese labor ímprobo, hiperactivo e maravilloso, como concelleira de Cultura, pidírame que lle facer unha parolada na casa de Santiago
Cascales Quiroga, se me co outro, panaderas, e pero podemos tamén falar con este señor, e xa, pois claro que sí, e leu unha a unha, devagar, todos os puntos das ordenanzas do Gremio de Mariantes, todos os outros sí. Leunas, foi fermosísimo, pediu un pouco de directamente e finou. Finou, e claro, non chegou a publicar esa documentación, e perdimos a posibilidade de acceder a ela. Modestamente, a canto historiador vin, díxenlle de existencia desta documentación, e moito tempo despois, afortunadamente, alguén me fixo caso, que é o gran erudito na pescaría, o arquitecto Xosé Luis Martínez, que estivo en Viso del Marqués, dixo que foi unha xornada moi longa, e despois de moito inquirir, atopou unha copia das ordenanzas do antigo Gremio de Mariantes. Copia que obra no meu poder, é que hoxe non vou ler as ordenanzas, e de feito ainda estou escribindo e transcribindo, e se queredes dentro de uns meses podemos avanzar, pero sí que os podo adiantar algo do que poñen esas ordenanzas. Insisto, unha documentación que fora das persoas afortunadas e abençoadas que estiveron naquela tarde con Santiago da Viña é descoñecida na cidade dende hai 500 anos. Bueno, comeza dicindo así: do Benito Tomás, escribano de guerra, de marina, de la ciudad y su provincia, certifico que por Francisco Núñez, maestro del gremio del mar de esta ciudad, se me envió un libro con cubierta de pergamino, según un rótulo que dice: Ordenanzas del gremio de mar de La Coruña y privilegios de los reyes sobre los fueros, en el cual se halla manuscrito de letra antigua, carcomido y casi imperceptible en la mayor parte, autorizado por dicho escribano Juan Couceiro. Eleva data de 1504. 1504. E o que teñen esas ordenanzas é unha copia das ordenanzas orixinais. A data máis antiga é do 30 de marzo de 1461. Ainda non se descubriu a América. E aí falase da cofradía e hospital del glorioso apóstol señor San Andrés. E de que está en castellano, hai moitos indicios que nos fan pensar que o texto original estaría en galego. E aquí foi tamén un paréntesis sobre a súa importancia. Mirad en Pontevedra, como radica toda a historia da cidade de Pontevedra sobre o antigo Gremio de Mariantes. Como é posible que non sabemos prácticamente nada? Que camiño temos aí de recuperación pousada? E digo que é moi posible que o texto original, eu afirmaría, para que seguir traballando, que o texto original estaba en galego, por varios indicios. Por exemplo, a principio, logo se escribe sempre Rivera, al principio escribe Ribeira. Aparecen galeguismos como Boeta, a caixa para poñer os cartos. Por exemplo, e mesmo aparecen unha glosa que aclara un texto originario en galego. No outro sí, 17 di: se algún barco ficare, entre paréntesis, que es lo mismo que estuviere, está aclarando, en seco, en suposto, que otro ninguno se la pueda tomar, salvo otro barco que vea venir peces de besta, que los pueda matar sin pena en cualquier posta que sea, por cuanto es montería. Y si por ventura llegaren a los hombres del barco que estuvieren en seco y ayudaren de matar los peces, que hayan quiñón, y por sí, por su aparejo, bueno, que si ayudaran no barco en seco, que tamén poden levar o seu quiñón. Ficare, aclara. Fala dos peces de besta. Que pode ser peces de besta? Porque a súa pesca é montería, o sea, a súa pesca é caza. Claro, se poden ser peces... Bueno, isto que vos estou preguntando agora, fiz non hai 2 días, que empecé a escribir. Son as minhas reflexións. Podían ser peces da deusa Vesta, non? Das vestais, pero non. Pero se me decir peces de Vesta, decimos peces de Vesta, con E moi aberto, esa arma que en castellano se chama ballesta, peces de Vesta. Probablemente peces que hai que arponear. Estás referindo a baleas. Por iso di que é montería. Moi fermoso este camiño que estamos facendo. Bueno, aparecen despois aparecen as figuras, os maestros, a referirse ao patrón do barco, como se diga a día de hoxe en Malpica, por exemplo. Aparecen os mordomos, os mayordomos, como acontece no Gremio de Mariantes de Pontevedra, e os vicarios, os vigairos. Aparece tamén a figura da muller, é moi importante, porque se fala de cofrade e de cofradas. E, por exemplo, en que sexa luctuoso, está ben citarlo. Otro sí, número 8. Otro sí, que si algún cofrade del dicho nuestro oficio se muriere, hombres o mujeres,
que todos los cofrades vayamos al entierro y entonces no vayamos a la mar hasta que sea enterrado. Pena de 1 libra de cera, que pagará el que lo contrario hiciere, la que se aplica a la dicha nuestra cofradía. Isto é moi interesante. E logo falase das técnicas de pesca. Ben, o grego de mareantes non era un grego de pescadores, non. Era dunha pesca moi determinada, a sardiña, que se pescaba normalmente coa técnica do cerco, o famoso cerco real de Pontevedra. Entón falase moito de traiñero, de traiña, e tamén se fala de cedazo, cedazo ou sedazo. Que é un cedazo? Unha peneira, claro, e a día de hoxe ainda se pesca o cedazo a anguía, pero tamén se utilizaba sedazo, e isto se aclara no dicionario de Eladio Rodríguez, como unha forma de cerco. E pon cedazo e a veces tamén sedazo, o que nos está indicando ese posible seseo que viene no galego antigo na Coruña. E xa indicamos unha vez cando decimos furna dos tousas de leste e tousas de vendaval, non touzas. Ben, e sobre todo que aparecen, e isto máis emocionante, aparecen moitos talasónimos. Son emocionantes os nomes dos mares que a día de hoxe seguimos coñecendo, e son moito máis emocionantes os nomes dos mares que xa esquecimos, que temos que investigar, e miro para xente do mar. E, por exemplo, di, outro sí, ordenamos que cualquiera barco de nuestra cofradía que fuere a la arena primero, que pueda apoyar el arpeo en dicha arena, puede poner a posta, y que pueda llevar el barco al río del Burgo, y allí guarde su posta, que otro ningún trainero no se la pueda tomar, y el que supiere en la baja de San Coral, que pueda llevar puesta entre el carrero de Gilverde y después guardar en la fuente de los bueyes. San Coral sabemos onde queda, verdade? Bueno, San Coral é unha illa do Portiño, a día de hoxe sigue chamando San Coral. Pero onde queda o carrero de Gilverde? Hai que investigar, miro para xente do mar. Onde queda a fonte dos bois? Temos que investigar. Pero aparecen nomes Gilverde, Fuente de los Bueyes, Carrero Abeso, Insua de Tires. Onde estará Insua de Tires? Imos descubrirlas todas, dentro de uns meses imos en Puerto de Visma, evidentemente. Fálase da Cancela de Lorzán, fálase de Liseiro. Liseiro sigue existindo hoxe, a punta de Liseiro que está en Riazor, a carón da Ribeira do Cómaro. Fálase de Bocado de Orzán, das Fardas. Fálase da Insua Malveira. Hai moitas Insuas Malveiras por Galiza adiante. Tiñamos unha Insua Malveira que estaba pegada ao Castelo Vello, que era a Torre de Hércules. Falase da Enseada da Lagoa, as Lapas. Falase de Veo. En Camariñas temos Cabo Veo. Pois tamén tínhamos un Veo na Coruña. En fin, un mundo alucinante que empezamos a compartir, empezamos a descubrir, e se quedes dentro de 6 meses falamos con intensidade deste asunto. A memoria da Coruña, entón temos que volver. Claro, pero aquí, a ver, se imaginamos que ímos acabar localizando a Insua Malveira, non será fermoso fazer a nova excursión 500 anos despois a Insua Malveira ou a Insua de Tires. Bueno, aí seguiremos avanzando. E pola miña parte, se o que se falei bastante, nada máis. Podería facer algún chiste de seres coñecedes, pero creo que xa ata aquí é suficiente. Só que os rituais hai que cumplilos. Creo que despois desta descoberta da Cancela de Orzán, que volvamos a pronunciar xuntas e xuntos esa palabra que coincide forma e fondo e que levamos todas e todos dentro. Esa palabra que na alta noite, e todos vimos a experiencia de Bohemia, na alta noite, cando se cala os ruidos dos homens e das mulleres, soa na cidade. En Vigo, na alta noite, cando xa non hai ningún ruido humano, as 5 da mañán, soa constantemente este retrouso, di Berbés, Berbés, Berbés. E aquí na Coruña na alta noite fala o mar e di Orzán, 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 que principia con ese O redondo, como redonda a bahía, colle velocidade nese R e estoupa nese Z fricativo, nese A acentuado e nese R que é pura nasalidade, pura espuma. Orzán. Por tanto, por favor, poñámonos todas a todos de pé, collámonos das mans e pronunciamos a palabra básica. Álvaro Costa. Bueno, dinos se se pode, pensa aí a escordadura, non te podes explicar moito, non? Hai que chegar o mellor, peñanicámonos un pouquinho hasta onde se poda. Hai que morrer sentadas. 1, 2, 3. Ora! Pensamos. Dios, ora! E a definitiva, por la recuperación, 500 anos despois, a memoria do gremio de mareantes. Vai!